Ola, moi bo día a todas e a todos. Estamos en emerxencia feminista. Estamos en emerxencia feminista no país, no Estado. A nosa sociedade é unha sociedade que debe loitar e visibilizar para acabar coa violencia machista. No que va de ano levamos máis de 50 mulleres asasinadas, levamos máis de 90 se temos en conta as mulleres e crianzas, segundo os estudos, a análise que fai feminicidios.net, que o que vale para nós as feministas, para nós as mulleres, e estamos, pois eso, moi próximos ao 25 de novembro, donde a loita contra as violencias machistas sacará de novo a milleiros de mulleres e a moitos homes que nos acompañarán loitando contra esta lacra, contra unha violencia que é estrutural, unha violencia que se dá en todos os ámbitos da nosa sociedade, que se dá nas institucións, que se dá nas familias, que se dá nos colexios, que se dá nas rúas. Por iso, dende En Marea, hoxe queremos presentar unha campaña Márcalle un gol ao machismo, unha campaña que imos a desenvolver non só no eido institucional, sino tamén no eido social, e vamos a chamar a atención sobre a violencia que sufren as mulleres, non só unha violencia física, onde o seu máximo expoñente, o iceberg, que sempre decimos desa violencia machista, son os asasinatos, sino unha violencia que sucede en outros eidos, como é o eido deportivo. A sociedade é machista incluso con aquelas mulleres que son referentes para a nosa sociedade, que son referentes no deporte. Hai moitas voces de mulleres que se están levantando tamén no eido do deporte nos últimos meses, nas últimas semanas, reclamando unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, loitando contra esas violencias machistas. Algúns exemplos que todas coñecemos son Vero Boquete ou Ana Peleteiro, pero hai moitas máis. Quixemos quitar o foco cara a este mundo para demostrar que a violencia é estrutural e que vai moito máis alá daquelas violencias das que falamos no día a día. Pero a violencia non só está no eido do deporte, sino que tamén está no mundo da creación artística, está no ámbito da comunicación, mesmo en como se presentan os logros ou como se invisibilizan os logros das mulleres no deporte e en outras áreas. Por iso presentamos esta semana esta campaña Márcalle un gol ao machismo, centrada no deporte, centrada en aquelas creadoras do noso país que moitas veces tampouco teñen o eco que deberían en esta sociedade heteropatriarcal contra a que queremos loitar. Para facer visible no ámbito social e as nosas propostas e o noso debate que queremos trasladar á sociedade, imos a facer unha serie de propostas no ámbito institucional, do que dará conta a miña compañeira e deputada de En Marea, Paula Verao, pero tamén imos a ter unha serie de encontros políticos coa sociedade para poder reflexionar conxuntamente a pé de rúa sobre aquelas cuestións que nos importan e que nos deben facer avanzar contra as violencias machistas, porque cada muller asesinada, cada golpe é unha responsabilidade individual e colectiva como sociedade. Imos a abrir esta campaña que se inaugura o día 21 con unha exposición que terá lugar no Café Literarios, aquí en Santiago de Compostela, coa coordinación de Camino Casabella, e na que exporemos diferentes obras pictóricas e fotográficas na que se ve a evolución da muller no deporte, as súas conquistas, pero onde tamén se dará conta desa invisibilización, esa violencia machista que sufren as mulleres no eido do deporte. Queremos acompañar esta exposición que terá lugar do día 21 de novembro ata o día 10 de decembro tamén cunha serie de conferencias que nos fagan reflexionar no sentido que dicía antes, e empezaremos con unha conferencia que terá lugar o mismo día da presentación, o 21 de novembro, un café coloquio con Merce Barrientos, que é a presidenta da Asociación de Mulleres Galegas no Deporte, e na que falaremos sobre a loita feminista pola igualdade no deporte en Galicia.
Esta é unha campaña que non vai a rematar o día 25 de novembro. É unha campaña que vai a ter lugar, que se vai a desenvolver nos próximos 3 meses. Vamos a marcarlle un gol ao machismo polas diferentes cidades e vilas do país, levando esta exposición itinerante a diferentes cidades, a diferentes vilas e facendo charlas, encontros e conferencias centradas na violencia machista no deporte, na violencia machista na comunicación, nos micromachismos que non son micros e en todas aquelas cuestións que debemos de poñer de relevo se queremos acabar co patriarcado, se queremos acabar con estas violencias que están no noso día a día e que van moito máis alá do que é a violencia física ou a violencia no ámbito laboral ou no ámbito social. Hai moitos campos que creemos que están afastados das violencias machistas, pero isto é totalmente estrutural e contra iso debemos loitar. A nosa maneira de facelo é levar o debate a todos aqueles espazos onde traballamos e esa é a nosa proposta para marcarlle ese gol ao machismo e acabar coa violencia machista. A continuación dará conta a miña compañeira Paula Verao daquelas accións institucionais que desenvolveremos ao mesmo tempo que está dentro desta campaña. Ben, pois no Parlamento ao longo deste mes o que imos tratar de introducir en todos os debates son iniciativas que teñan que ver coas violencias machistas en sentido amplo e tamén pois sobre as causas estruturais da desigualdade. Neste sentido, pois na Comisión da CRTVG a tratamento dos casos de violencia machista ou como pode ser a fenda salarial no eido da cultura e deste xeito quixemos centrarnos tamén no deporte, porque é un ámbito pouco tratado, pero no cal pois se dan dúas circunstancias moi particulares a respecto da violencia, e é que por unha parte pois é un campo onde faltan protocolos e falta formación para detectar situacións de abuso e de violencia machista, como denuncian as propias deportistas, pero por outra parte tamén un elemento que pode significar, sobre todo no eido educativo, pois un espazo, un mecanismo pois para empoderar as mozas e as nenas, isto sí, non o de coser un botón, como dicía a deputada de Madrid de Vox, senón pois traballar na superación de roles de xénero a través pois dun deseño educativo nos colexios que permita pois utilizar o deporte para acadar a igualdade na sociedade. Neste sentido, pois tamén consideramos que se debe promover, como nos trasladaron as mulleres deportistas galegas, o deporte mixto pois dende os colexios. Todo o contrario, isto, fomentar a igualdade, o que significa ese reparto masivo xa desa campaña homófoba de Hazte Oír, que, por suposto, rexeitamos e que interpelaremos a Consellería de Educación a respecto da mesma. Non nos parece, como xa noutras ocasións o temos manifestado, que esta propaganda anti-LGTBI, ante as persoas, esta propaganda ao final que vulnera os dereitos humanos, pois que teña cabida nun ámbito como educativo. Vemos tamén que está aí esa agresión homófoba vivida por dúas mozas en Carballo estes días que condenamos rotundamente e que consideramos que a raíz deste tipo de agresións e conductas é non combater suficientemente estes discursos do odio. En canto ás iniciativas que teñen que ver co deporte, pois por un lado queremos resaltar a desigualdade que sofren as mulleres deportistas ao seren nais. Todas as mulleres traballadoras sufrimos unha discriminación pola maternidade que aínda non se resolveu, pero no ámbito do deporte é tremendo e ten que ver pois con unha cuestión estrutural, pois é que moitas das mulleres deportistas nin sequera teñen contrato como tal, senón pois que son pagadas mediante fórmulas de contratos privados que, como ten saído nos medios e teñen denunciado mulleres, inclúen cláusulas antimaternidade directamente, ou son pois contratos que nos cales se lles paga a esas mulleres, digamos, en especie, pois mediante outro contrato, como, aínda que seña unha deportista profesional, pois contratada mediante pois para dar clase a unha equipa, non? Entón, o que nos piden mulleres deportistas galegas é que isto se soluciona con concienciación, tanto as federacións como as ligas,
con inspeccións, pero tamén con cambios legislativos, non? En este sentido, pois queremos resaltar que o Club de Fútbol de Burela é o único equipo que ten un convenio laboral e que permite ás súas xogadoras pois a renovación do contrato coa maternidade ou pois o pago de gardería cando pois teñen esa crianza. Por outra parte, o que levamos a este pleno é unha iniciativa que reivindica a estas mulleres, a Ana Peleteiro e a Vero Boquete, que foron dúas das que se rebelaron contra ese xogo, contra esa celebración da Liga en Arabia Saudí, en relación a que é un contrasentido que se branquee a países que vulneran claramente os dereitos humanos mediante competicións deportivas de elite. Nos, dende logo, sumámonos a esa denuncia. Non podemos blanquear países que, por exemplo, como Arabia Saudí, mentras mantemos silencio do que está pasando agora en Bolivia, por exemplo, en Arabia Saudí encarcelan activistas polos dereitos civis, a mulleres, pois hai torturas a disidentes políticas nas cárceres, hai unha guerra contra o Yemen, e pois estes países, ademais, como Qatar ou Arabia Saudí, utilizan precisamente estas competicións de alto nivel, estas pois grandes macroeventos deportivos para branquearse. Así nós queremos sumarnos a esas denuncias valentes desas mulleres deportistas e pedir pois que non se promocionen este tipo de eventos nestes países.